Outro do gasto importante que temos aquí, pois é tamén no que é o personal. Nós en personal gasto en personal 1.068.000 euros, non? Do cual sería un porcentaje sobre o total do 45,2%, do cual que as subvencións, o único que pon o Concello son 253.000 euros, que fan un 10,7% do personal. Temos aquí un orzamento de casi 2,5 millóns de euros. As nosas inquietudes e as nosas peticións siguen sin atendelas. Todos os anos estamos coa mesma canción. Todos os anos queres que os apoyemos, que che votemos a favor. Todos os anos che dicimos que nos teñas en conta para facer unha negociación previa. Facer unha negociación previa non é aplazar un pleno 2 meses, e facer unha negociación previa non é chamarme 2 días antes do pleno para que che digas igual. Unos presupuestos non se van a cumplir. Non los cumpliste el año pasado, los vas a cumplir ahora. Vuelves a meter un tractor. ¿Dónde está el tractor del año pasado? Aquí no está. Aquí no está. Aquí se hicieron un tractor. ¿Cómo es esto? Esto fue un copia y pega de los presupuestos del año pasado. Una documentación que no está numerada. ¿Cómo podéis mandar una documentación que no está numerada? Levámonos aquí unha partida nada menos que de 1.068.000 euros, que representa un 45% dun presupuesto dun total de 2.362.000 euros, non? Que é muchísimo, non? Todo isto, como dicía antes, se sumamos os impostos que cobramos nós, 304.000, se sumamos o que nos dá o Estado, 306, o que nos dá a Xunta, 158, son 400 e pico mil. Se sumamos todo eso, resulta que o 67% sería en subvención, non? Se contamos o que cobramos nos a parte por a vivienda comunitaria e outro tipo de gasto, prácticamente, resumindo xa, por non cansar, pois estaríamos falando de 1.224.000, que sería realmente o que é, é dicir, o que son subvencións.